Que pasa con Ernesto Barallobre? Resulta que ten unha piscina sen rexistrar na súa propiedade. No, unha piscina, Ernesto non é unha piscina, verdad, Bernardo? Non, é un bebedeiro dos animais. É para darlle de beber ás vacas. Ás vacas, hombre. Non é piscina, non é piscina. Pois que casualidade, non? O seu fillo é campeón olímpico de natación. Pero que ten que ver? Pero terá que ver. O meu fillo é campeón de jabalina, non teño jabalís. É iso que ten que ver a cousa. É verdad. É verdad. O fillo entrenará en West Point, ou por aí. West Point. Digo que é unha casualidade, porque a este rapaz oíño unha entrevista hoxe na radio, dicía que, casualmente, entrenaba na casa. Pero pode ter unha balleira grande como que ir a caralho. Pero por que non deixades que conteste, Bernard? Non veo que tiña un partido de tenis no Jaliñeiro. Pa! Como era? Roland Garros. Roland Garros.